O olor da carne ao caldeiro envolverá todo o pobo de Castro o 22 de abril, data escollida para celebrar a 12ª edición desta festa gastronómica que cada ano reúne a centos de persoas que se achegan ata esta vila de Carballedo para xantar este suculento prato. Un evento que contará, como en outras edicións, cun pregoeiro de excepción que neste caso será o escritor chantadino Alfonso Eiré. A feira será inaugurada por un representante da Deputación de Lugo, ata o de agora sen confirmar, pero que se prevé será o vicepresidente Antón Bao. Como sempre, instalarase unha gran carpa na Praza do Pobo, onde se poñerán as mesas e bancos que collerán os comensais. Ao carón estarán situados os grandes caldeiros coa vianda estrela, a carne, que dende a mañá cedo se poñerá a cocer. Por outra banda, tamén haberá produtos artesáns da comarca, postos que se instalarán, como sempre, ao carón da carpa principal. Pablo Carpintero será o encargado de levar a cabo diferentes talleres para nenos e mozos, obradoiros que se celebrarán pola tarde. Recordar que a Feira da Carne ao Caldeiro está organizada pola sección de veciños desta localidade, unha feira xa consolidada e que conta con centros de visitantes fiéis a esta cita anual en Castro de Carballedo.